O penúltimo caso que sumábamos onte na nosa contorna é o dunha muller do Irixo que deu positivo. É o primeiro caso de coronavirus no Irixo. A muller de 84 anos atópase estable ingresada no complexo hospitalario de Ourense. Os seus familiares directos non presentan ningún síntoma de estar infectados, polo cal pódese considerar este como un caso illado. Debido a isto, o alcalde Manuel Cerdeira fai un chamamento á tranquilidade, pero lembra cumplir a recomendación de quedar na casa. E se temos algunha necesidade de medicamentos ou comida, chamar o 988 287 400 ou tamén o 653 640 678. Así mesmo, o alcalde roga a aquelas persoas que viven en vilas ou cidades máis grandes que vayan ao Irixo cando sexa necesario para coidar os seus animais, pero se absteñan de vir todos os días porque poden ser un foco de infección nun concello con preto do 60% da súa poboación de avanzada idade. Por outra banda, o Concello de Irixo anunciou hoxe que para aquelas persoas traballadoras autónomas ou PEMES que teñan o seu domicilio fiscal ou estean empadroadas no Irixo, daránlles unha aportación económica correspondente ao importe da cuota de autónomos do mes de marzo.